¿Qué tal, señores? Son as 7 menos 10 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo. Os da Televisión de Galicia estamos cociñando en directo. Os do A Voltas co Prato. Se ainda non nos seguido nas redes sociais, @voltascoprato, aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas espectaculares, así que imos chamalas, señoras e señores, que pasen, por favor. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Vamos. É que non sabíamos cando había que salir. Pero por que estabades co público? Porque non estamos acostumbrados a estar no público. Pois porque nos cae moi ben este público. Sí. Estamos aí de conto e non queríamos... Pero sabedes de onde son, tan siquiera? Sí, sabemos. De Sotomayor e de Porriño é de Porriño. Tuyo. É de Tui. De Tui, Tamén, había un sí. señor de Tui. Sí. É de Porriño. O sea, É de que está- onde? Porriño, Porriño e Sotomayor, é un señor é de Tui. Tui. E digo que estabades aí que comentando receitas ou algo. Sí, no, falando do fin de semana. Ah, Fin de semana. bueno, que fin de semana, Xulio? Non me der golpes. Ah, é verdad, temos que dicir que hoxe Xulio pasou... Estou vacunado por este lado, Sí, por este. polos dous lados. Pasou pola vacina da gripe e do COVID. Como te sintes? Moi ben. Sí. Novo. Un Novo. superheroe. Estás Sí. ben protegido. Todo, sí, o que pasa é que tengo aquí un poquinho de molestia. ¿Dónde, aquí? Un poquinho. Non me des. Bueno, que foi unha fin de semana espectacular, Xulio. Super chula. Porque estivemos de presentación do libro da Voltas co Prato na librería Tanco en Ourense e veu moita xente. A máis antiga de Galicia. A máis antiga, dixo el. Dixo el. Que xa se trasladaran de sitio, pero que eran as máis Sí, antigas de eso Galicia. dixeron. De Galicia, que se iban a trasladar a outro sitio máis. Outro máis, novo. Iso é unha empresa que vai así. É unha empresa que vai, bueno, a Xente xente... super cariñosa, Moita divertida. xente, divertida. Sí, pasámoslo pasámoslo moi moi ben. ben. E Moi máis, anécdota. Isto vou no contar... É normal, eh? No. Vas contar o do pinchazo? Bueno, a do pincha... Temos varias anécdotas. Hai un par de señores que viñeron que, cando iban a arrancar, tiñan a roda do coche pinchada. E non dixeron nada. E non dixeron nada. E viñeron en taxi, desde onde eran, non sei onde eran, a verdad, viñeron en taxi por vernos a nós. Se alguén na casa topou a roda do coche pinchada, non teñen por que ser estas dúas señoras. Nós non queremos vender a ninguén. E houve unha chica que veu co marido. Sí, que son, cuidado, o sea, ela é tinerfeña, o marido é de Quiroga. De Quiroga, sí, de Quiroga. E viñeron esta fin de semana exprofeso por vernos a nós, dende Tenerife. E se alguén atopou o DNI dela, É verdad. Perdeu o DNI no aeroporto. Chegou, Pobre, perdeu o DNI. Vernos ver a nós. Todo iso por vernos ver a nós, Madre mía. muchísimas gracias a todos. Eso sí que Moitísimas gracias a hai que facer Unha hai que dar un premio, escultura. ¿eh? Por lo menos pagar o DNI, no, Exactamente. por lo Que lle menos. pague a produción. Bueno, moitas grazas a todos e a todas os que viñestes, que vos achegastes hasta Foi moi a librería divertido, de Tanco. verdad. Foi moi divertido, de verdad. Pasámoslo moi ben. Próximamente faremos máis presentacións. Sí. Así que estade moi atentos e atentas ás datas das presentacións do libro do Voltas co Prato. E ademais, esta semana imos facer un sorteo espectacular do libro. Extraordinario. Extraordinario, como se fose o de Nadal. Un sorteo extraordinario que vai ser unha adivinanza. Vai ser unha adivinanza. Moi bien, tedes que estar Sí. atentos toda a semana. Eso. Pero por que estás repetindo que día directora? Porque mo está dicindo a min, porque eu teño cousas que facer. E tú non ter nada nunca. É que podemos empezar a cocinar e te ibas dando as pistas. Claro. Podes decir todo o que queiras. Señoras, a ver que nos trae Olga de Soutomayor. Hola, boa tarde, son Olga, veño de Soutomayor, da zona de Romariz. Eu non suelo facer filetes rusos. Veño a degustar e a ver con que me sorprenden. Un saudiño para toda a xente de Romariz, especial de Soutomayor, e un bico. Veña, Moi ben. non me excuso, quero filete ruso. Aí está Olga de Soutomayor, que pide filete ruso e dixo que nunca fai filete ruso. Xulio, como vas facer? Filete ruso. Vale, pero como? Mira, vou facer un híbrido entre un filete ruso e un cachopo. E ti dirás, Pois iso, o que vou facer é facer un filete ruso, pero vamos a hacer un moi finiño, vamos a meter recheo de xamón e queixo e vamos poñer outro por riba, vamos presionar. Eu teño 3 carnes diferentes, vale? Agulla, xarrete e touciño. Gusta o touciño, eh? Gústame moito o touciño. Entón, vámonos misturar. A todo o mundo lle gusta o touciño. Ah, que non lle Menos gusta o aos veganos. Claro. Que comen cousas parecidas ao touciño. Polo que sea. Pero non é touciño. Polo que sea. Entón, non Hai é un que se fai touciño. con zanahoria. Eso, sí, pero non é touciño. No. Que non é touciño. Non sabe Entón, Xulio Mato, despois de facer a zorza con cabaza, vai facer filete ruso de verdad. Como digo Armanda. De verdad. Deses que se facían nas casas, de Moi ben. abuela, de alliño, perexil, Oh. rebozado, Oh. empanado. Pecha los ollos, cando recordas. Porque está moi rico. A mí gustaba moito. Pois vai facer Xulio un filete ruso tradicional, un híbrido, cun cachopo. Begoña Vázquez, que vas facer? Pois mira, vou dicir unha cousa. Na miña casa non entrou carne picada hasta, creo, co ano 2010, por lo menos.
Ou 2000... A mellor equivoco, 2004. Por qué? 2010, 2004, dixo. Toma polo saco. Posiblemente os do 2004. Claro, pero... Non entrou por a carne qué? picada. Por qué? Por que non éramos unha casa de carne picada? Éramos unha casa por máis de filetes, de chuletas. Entón, as casas... Mira este idiota. As casas ahora vamos a diferenciar entre onde hai carne picada e onde no, non? Claro, na casa. no. Por non echaste as que mesmo tontería. Porque entrou hasta 2004, por aí. Reaccionou e a vacuna, Porque viste? mira, vou te dicir unha cousa. Que vas a facer, a ver? Ui, que calor. Eu vou facer de polo. Vale. Vou facer Tanta historia para facer un unha... filete ruso de polo. Non digas nada, que xa temos. Vale, vale. Vou facer un filete ruso de polo. Na miña casa as albóndigas foron de polo toda a vida. Vale. Nunca houve... Casa rara, a túa, A miña casa era rara. Foi a partir do 2004, que foi cando chegou a carne picada. No, pero Casa rara. nós picamos todo, xa verás. Eu vou picar tamén a peituga. Ah, o sea, picabades, pero non entraba carne picada. Picábamos a peituga. Vale. Carne picada al uso, no. Vale. Xa Perfecto. te E digo chourizo? que- Chourizo, a ver, Bueno, outra que cousa, nos picábamos vais a acabar o amarrado de programa casa. e non sin Sí, facer un non sin filete. facer nada. Señoras, señores, Con garbanzos. Cociñamos filetes rusos, no voltas co prato, marchamos con Xulio, vacinas mato. Vamos, venga. Xulio vacina. Bueno, mira, vou poñer La que? os guantes para facer a amistad. La vaca. Por certo, Por certo. teño unha foto do touciño entre febrado de meu sogro Sí? que dixo que che vai mandar un cacho para ti. Buah, moitas gracias. Dille a José Moitas Antonio, gracias. dille a José José Antonio. Antonio, conto co... Que No, non no. se perda polo camiño que coñecemos o bicho, eh? Pode ser que teña un pequeno peaxe Sí, non? o touciño entre febrado, pode ser. Vai mandar medio kilo, a mí vai echar un... Medio kilo. No, Eh. ti estás calada. Bueno, mira, calada. vou picar un par de dentes de allo, Ajá. moi picadiños, e, de paso, tamén, o perexil, vale? Todo aí. Sí, picamos toda a vez. Ten cuidado con levar un dedo, Para que eh? vaya un pouco máis rápido. No, menos malo será. Bueno, Se que levo- non andas moi católico hoxe. Sí, ando. Andas? Sí. Sí. Mira, entón o que facemos é mesturamos, botamos un oviño, un poquinho de pan relado, entón facemos unha amalgama maravillosa. Entón xa temos a base do noso... Unha amalgama que vai ter unha fermosa. Claro, as luvas teñas postas xa para amasar. Unha fermosa cor dourada despois, cando rebocemos. Eso é unha fantasía. Bueno, pois pasámoslo super ben, eh? E onte en Pontevedra tamén nos tratou a xente super ben, a Begoña e máis a Onte min, fustes a Pontevedra Onte fomos cociñar ben máis eu. Claro, fustes mostrarlle á xente como que sabedes cociñar, non? Como que sabemos, eso é. Vades ali, facedes unhas receitas e a xente Claro. di, sí que saben. É como cando ti vas a autopista para enseñar como sabes conducir. Pois nos vamos... Vaya comparación. O único que sabes facer. Más Bueno, o que che cutre, dixen. Mira, agulla, xarrete e touciño, vale? Moi ben. Diferente cantidad de grasa, por eso mesturamos Por un eso lle poquinho as metes carnes. o touciño. A mí gusta que teña touciño. Claro, claro. Entón aquí vamos a botar un ovo, Moi ben. vamos a relar un poquinho de queixo Oh, tamén. que detalle, que Home, detalle. este é o toque que... Aí está. Isto A moitas clave aboas do non éxito. facían, pero porque non existía este queixo ainda en Galicia. Claro, claro. E na casa de Begoña ainda non entrou. O queixo enteiro, Que si, o relado non. O relao no. No, o relao tampouco entrou. O relao no. Nada relao na súa Bueno, casa. e agora que facemos é tamén completamos cun pouquiño de pan relado. Moi ben, a xente da casa que nos chama ao 664-483-419, teléfono de voltas co prato, xa sabedes que nos podes chamar como sempre, podes comentar o que queirades, e ademais, repartimos cartiños 50 euros dunha vez e 50 outra na televisión, esta sí, da carne picada, porque aquí sí que a temos desde Buah. que se fundou a tele. Desde Desde que se no 85, aquí hai carne Desde que picada. apareceu a primeira picadora, Exactamente, aquí hai carne picada. mira, bótame un pouquiño máis de... De que? Un pizquiño de pan relado, por favor. Pan relao, cas Sí. maus, así. Sí, un poquinho, sí. Así ou máis? Sí. Aí está. Máis? Un poquinho máis. Que nos faga unha pasta así un pouco consistente, listo. Máis? Está. Vale. Está. Entón agora, mira, Non quero hacemos así, pasarnos, hacemos despois así unha dime- especie de masa. Despois dime que é culpa miña. No. Está perfecto. E por que tes aí 4 ovos xa cascaos? Porque vou Ah, rebozar. para rebozar, claro, Para claro. rebozar despois, claro. Vale, vale, vale. Mira, ahora que vamos a hacer é, esténdeme aí un pan, un papel. Oio, Oxe estás a tope. A golpe de lunes. Como é lunes e ves descansado. demasiado traballo, golpe de luz. Sí, verdad? Como facemos? Vamos a facer non moi grandes. Dai a volta para que non se eche doble. Ai, de verdad, que home. Truco, que truco, Un tip. Un tip. Os tips, ese departamento leva Begoña. O departamento dos Mira, tips. aplastamos así ben. O sea, como si fueran hamburguesas. Xa está. Estamos xogando así o enredos, non? Vale, vale. Mira, e agora vamos a poñer unha lonchiña de xamón. A ver se nadiamos. Dará la collido. Sí. Sí, Sí, é que como me puxeron a vacina estou un pouco máis, sí. un pouquinho máis torpe. Mais que Máis torpe. E agora unha Ah. lonchiña de queixo. vai un pouco, dixo que estaban botado. Un pouco, sí. Dixo que estaban botado, que tiña aquí todo, así, todo. Sí. Aquí na... Teño todas as ideas Aquí todo. contra a frente. Sí, todas aí. Entón, mira, doblamos así. E agora que facemos é con outra boliña. Isto vai estar bo, eh? Home, isto vai estar moi bo. Isto é unha boa bomba de sabor. Isto é unha maravilla. Sí.
e co alliño, co perexil e todo. Mira, ahora estiramos ben, encima. E o que facemos é sellamos ben todo o borde. Isto despois sélalo, rebózalo e a fritir. Claro, isto despois fariña, ovo e pan relao. E a fritir. Vamos a ver como está por este outro lado. Este xa o temos. Primeiro listo. Moi ben. Agora vou facer outro par deles. Pois voute deixar aquí... Mira, xa picou o polo, máis. Vamos con Begoña, porque claro, na súa casa, Hombre, van picando polo a Estou mão. acostumbrada. Vamos. Na túa casa, te gusta el pollo. Na casa de Begoña facían as albóndigas de polo, pero hoxe vas facer un filete ruso de polo. Eu non souben o que era un filete ruso hasta que fun á escola de hostelería. Na, iso é mentira. Eso é verdade, A ver, iso está inventado. Eso é verdade, Ba. Que non, que é verdade, Vai jolín. to que va. Bueno, a ver, eu dixenche algunha vez alguna mentira, non? Non Bueno. dixenche ninguna, Pote vacilar, pero mentira non. Que va, non. Na miña casa non se facían filetes rusos ni nada deso. En nada. No, porque somos xente de outra cousa. De trozo, de Outra trozo. comida, outra De que? comida. Eu que sei, nin San Jacobo, nin croquetas, eso xa. non nos facíamos deso. Pero a mí o que me sorprende é que fagades. Eu iba a casa dos meus amigos e digo, ostra, que é isto? Eran outras que... Ves, por eso é imposible que non vires un filete ruso nin na casa dun colega. Sí, corvira, pero na miña casa nunca se fixeran. Eu vin a primeira vez que fixemos filetes rusos foi na escola de hostelería. En primeiro de cociña. Que pensabas que era comida de pobres? ou que? No, pero o que pasa é que non había costumbre. Por tempo, a mellor, ou por o que sea, por nós facíamos macarrón guisados, outras cousas. Xa, pero sorpréndeme de que fagades albóndigas de polo, pero non de carne picada. Mira, xa o piquei as dúas chirmas, voulle meter un repase. Ai. Isto cando faz isto pensas en alguén. Non pensas en min, verdad? No. Seguro. Esta semana non teño tacos, Non vou... Esta semana, a golpe de luns, bueno, non gastaches ainda. Non o gastei. Non O vou taco gastar. semanal, No. non gastaches. Non se acumulan, Non se acumulan, é verdad, Igual solto algunhas de hora ao final. No, tes toda a semana. Non, que vou a Valladolid. Non sabes o de Atención, Begoña. é verdad. Non sabes o de Begoña. É verdad, hai que contar o de Begoña, por Hombre. favor. Para que vou coller sal. A ver, Begoña Vázquez, Canta tens aí. que contar isto, veña, va, conta aí a cámara. Vou a Valladolid, que son xurado do Campeonato Mundial de Tapas. Mundial de tapas, un aplauso para Begoña, Begoña nosa Vázquez, Imagínate. A nosa xurado Begoña, do Campeonato Mundial de Tapas. Hai que facer a alguén feliz. Aí a tedes, Iso é unha felicidade, Aí a tedes, vas facer a alguén feliz, Eso é moi guai. E despois o resto van a odiar. No, porque pa que? É unha tontería. Eu fui a moitos concursos e non odiei a nai. Pero ti eres buena. Si, eu son bastante buena, dentro do que cabe. Eu teño unha pregunta, por que machacacho sal gordo? Non tiña Porque sal non tiña fino, entón Xa. machaquei un pouco ca botella de aceite. Xa. Agora botolle un pouco de pimenta. Xa. Cando non hai unha cousa hai que facelo, que llevar a facer. Bueno, mira, un pouco de perixel, un pouquiño de allo, 2 allos lle botei aquí. Vou retirar esta táboa que xa non fai falta. E que lle vamos a engadir a este... Non, Sí, garbanzo. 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 hello. Vou a ver se os dou feito con este. Vámoslo machacar un pouco. Vou chamar a convidada, veña. Vamos recibir cun fortísimo aplauso a convidada do programa de hoxe. Ben desde Soutomaior, ela é Olga, un aplauso para ela. ¿Qué tal? Hola, Olga, ¿qué tal? Un placer. Arrímate, por favor, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien. Pues mira, arrímate aí a Begoña. Encantada de estar con vos. Ten ¿Qué cuidado, tal, Begoña? que tal? Muy bien. Que bonitas as gafas. Sí. Sí. Que ven, que non sabía que decir, entonces, que ven, que bonitas as Que lle gafas. combinan que o jersey. Combina, Gustaba claro moito, que sí, gustaba é moito as gafas, é Combinadas, verdade. espectacular, contigo ¿eh? tamén. Tamén, sí, Hombre. tamén. Eu vou un pouco máis leñador que a ti, pero vou ben. Bueno, Non me vale. queixo. Eu solo vou verde. Vas perfecta, verde esperanza. Ti dicías no vídeo Sí. que non facías filete ruso, non? No. Que non... Fajo filete de toda a vida. Xa. A plancha ou empanizado. Na Como túa, na miña na casa. túa casa a Na carne miña picada casa. entrou antes ou despois do 2004? Entrou despois. Despois do 2004 tamén. Estamos igual, entón. Todo como a Begoña. Como a Begoña. A vida é así, non pasa nada tampouco. Sí, hombre, sí. Bueno, cada Ademais, casa é un mundo. hai que experimentar. Cada sempre casa é un facer mundo. cousas novas. Exactamente. Pois Bego, contalle como vas facer Mira, ti o filete a ver. ruso. Eu vou facer de polo. A mí encanta, a peituga de polo así rebozadiña e tal, Perfecto. queda super rica. Además, o que vamos facer, pois é, para que nos quede moi xugosa, vamos a engadir un ovo, botelle 2 allos, eiquilla e un poquinho de perejil. Moi bien. Batamos aí, tal, sal e pimenta. E faz a amalgama de Xulio, non? Exacto. Aí, Guau.
E agora vamos a engadir garbanzos. Non sei se che gustan os garbanzos. Sí, sí. Non entendo os dos garabanzos. Vai quedar moito máis xugosa co garbanzo, xa verás. E ademais, a legume, comida cunha peituga de polo, súbeche máis a proteína. O sea, que E agora está de moda. ves? O sea, que é unha cuestión nutricional. Sí. Claro. Sí, mira Xulio, xa se está metendo Xulio comigo. necesita moitas proteínas que hoxe está cas defensas baixas. A Xulio se o deixar non está lá no médico. Fademos pasando Mira, comigo, vou facer un filete ruso de polo acompañado cunha salsiña de queixo de arzúa. Moi E ben. pois, vou a... É que está me haciendo director a cousa, son dous atrapallo-me, Vou facer un pico de galo, con un pouquiño de aguacate, un pouquiño de cebola e un pouquiño de tomate e lima, e despois vou no rebozar en copos de pataca. Sabes os copos de pataca destes que compramos para facer o puré? Sí, sí, Pois sí, rebozan sí. moi guai, e xa verás que ben lle queda o polo. En vez de usar pan relado, isto é un tip tamén para os que son celíacos. Un tip. Ahora Os hai celíacos. tips. Ahora dices así. Consellos, tips. Non digo nada. Pois sí, señor. Non digo nada. Bueno. Imos deixar a Begoña facendo os seus tips e os seus traballos e imos con Xulio Mato. Veña, Vamos, Olga, por Xulio favor. Mato, veña. Arríbate, Ahora, Xulio. benvida. ¿Qué A tal? ver. Bueno, ¿Cómo mira, estás? moi ben, e ti? Yo tamén. Vale, moi ben, tampouco moi ben. Estás superando o Bueno, día. aquí Estou está moi ben. ben. Estás moi ben, superando, aquí estás estou. superando o día. No, eu estar ao teu lado, enchome de enerxía, é unha Ostras. pasada. Sí. Pois xa está. Sí, a que non tes ti. Como non? Bueno, Eu son mira. moi enérxico, pago. Mira, eu moi botei aquí enérxico. unhas pataquiñas para que se vayan facendo, vale? Como son ben gordechas. Perfecto. Mira, teño aquí no 7. Vamos a deixar que se vayan pochando. Despois sacarémolas, se nos dá tempo sacámolas, se non sei zumbo para diante Sí. un golpe fuerte de calor, vale? Mira, teño unhos filetes rusos recheos de xamón e queixo, xamón serrano e queixo. Perfecto. Elevan carne de agulla, carne de xerrete e touciño entrefebrado. Vale, A partes iguais? A parte, no, No. 200 e 100. Vale. Vale, ao final temos medio kilo de carne. E facemos tres pedazos de filetes rusos. E agora, como temos aquí xa todo Boa, Todo chaval. empanizado. empanizado... Aí mira. vai. Bueno, Material. Aí vai, mira. Fariña, ovo, como che dixen, e pan relao. Xa teño cada un nun non sei. medio. Vemos aí. Este, como son grandes, dame medo que rompan. Pois O que fixen foi botarlle, que supoño que farás ti igual, cando faz a carne picada, ovo Sí, sí. e pan relao, para que teña un poquinho de estrutura. Entón, eliminamos o sobrante, metemos no ovo. Guau, vaya bomba. Claro, este xa, mira, hai un huequiño aí que igual nos colle este tamén. E botei un poquinho de allo de perexil á carne, porque a mí me gusta sí, moito o sí, toque que porque, lle dá. bueno, tamén. dalle moita sustancia. A ver se nos colle por aí. A ver, moría facer un hueco. Aí está. Fran, hai que ter fame para isto. Eu veño con fame. Tes Ti non fame? sei. Eu tamén. Te tes fame? É que Pois non xa está. comín. Para iso viñamos. O aceite non teño moi quente, porque como son, non deixan de ser dous filetes, non queremos que nos quede a carne crúa e queremos que se nos funda o queixo. Entón dámoslle un pouquiño, ves, está no 8, para que non Sí, estea a tope sí, de, sí, para- de Vale, calor. pero está bastante quente. Está quente, pero non está a tope. Vale. Vale. Pois, Olga, tencho que preguntar, xa sabes a dinámica do programa, cal das dúas levabas para Soutomaior se tuveras que escoller unha co que tes por aquí? Levaba as dúas porque teño así na casa unha xente que lle gusta probar cousas novas. Eu pensei que era porque tiñas fame, como non comites. Eu tamén, pero como teño que facelo eu, Fran, Xa. pues bueno, levaría as dúas e un día fajo unha e outro día fajo outra. Ou levas as dúas e non faz ningún a darlles isto. Claro, xa de tes comer. Pero... casi me quedaría con a de... Ca de Xulio. coa de Xulio, Casi que queda ca de Xulio. Home, non fai É que falta tanta No, é proteína. que a carne picada entrou tarde na casa de Begoña, entón non a Sí. controlan ben. Non está dominada. O mellor claro. sorpréndome. O mellor sorprende. No, eso seguro que Quédome está con bueno. Begoña, non o sei. Eso sabes despois, ao final. Despois, cando as probo, Eso pasa a menudo, te eh. digo. Vouche pedir Eso entón, pasa a menudo. vouche pedir entón que vayas á zona de sufrida e Muy bien. despois chamámoste, vale? Un aplauso para Olga que está con nós con a volta escoprada da Televisión de Galicia. Ben de Soutomaior. Bueno, hoxe cociñamos filetes rusos. É nomealo e xa temos o seu sabor na cabeza, verdad? Sabedes de que falo. Os filetes rusos son unhas porcións de carne picada con allo e perexil, ovo e pan relado empanados e fritos. Ata aí a teoría. Pero na práctica, este delicioso prato é unha volta atrás nas nosas lembranzas. Aqueles nas que íamos á casa da boa ou probábamos a comida para a praia. Aquela fiembreira para a excursión do cole, que? Son deses pratos con máis valor emocional que gastronómico. E iso é o que fai maravilloso este mundo da cociña. Se nos ceñimos á historia, hai moitas, pero din que veñen de Rusia, onde existía o bitok, un prato de carne picada frito. Desde ali, estendeuse por Europa e España a principios do século XX. De Rusia ou non, hoxe abrimos a caixiña dos recordos 2.0 para que revisedes este clásico
para que o fagades e para que mandedes as impresións, como sempre, a @voltascoprato. Así que, por favor, enviade todo, porque vai haber sorteo, vai haber concurso, e nós queremos que faledes moito con nós. Imos con Begoña. Vou con Begoña agora, Xulio. Non arranca. Dalle, Bego, dalle, Bego. Filete ruso na Voltascoprato, cociñando. Me cago na leche, Begoña. Ya estamos. Que fixetes aí? Non fixe nada, foi o aceite que xa a carne mal e xa te ataca. Vamos allá. Aí vai. O filete dos filetes. Como se dirá en ruso? Mima, voume botar para atrás. Como se dirá filete ruso? Voume botar para atrás. Dimitri. Non quero nin estar preto desa... Sempre salto o aceite de Begoña, sempre, Ten un enquina Non co lle aceite. pasa nada. Non lle pasa nada ao aceite, Non a mí estou sí. salpicando nada, No, ti moi ben, É moi ben. Moi ben, sorprendentemente moi ben, Xulio. Mira, teña Gracias. salsiña de queixo lista, Como fixetes a salsa de queixo? Nata. Nata e queixo, non? e Nada máis. queixo, pementa e sal. Ah, vale. Nada máis. Guau. Listo. Que era, queixo de Arzúa? Sí, queixo de arzú. Tú. O mellor queixo do mundo. É verdade, Madre Unha mía, festa como tiñenche que facer un stand a ti solo. Pois mira, digo Sí. eu, queixo, están francañotas. E son eu todo o rato dicindo queixo de Arzúa, queixo de Arzúa. Comprade queixo de arzúa. Exacto, comprade queixo de Arzúa. Aí vai. Oh. Ei, que se desfai. Ah, Aí. que Por mi- rico. Está súper rico, porque a pechuga normalmente ten Mira, ese... por que salta tanto a salsiña? Porque está a top. Ah, vale. Pero non pasa nada que ahora xa Bueno, a vamos a top limpiar. estaba ao 7,5, dixo a top. Xa está, sí, pero a nata e o queixo, O a top é máis baixo, non? Claro. O da nata é o queixo. sempre máis baixo, os lácteos, cañotes. É Saltan menos a máis. tope. É menos a top que do resto. Bueno, agora vou a rematar estes filetiños e poñerme co pico de galo. Venga, pois dalle aí porque se te apaga e nós marchamos con Don Xulio Mato. La vaca. Mira que dous. Mira que dous teño aí. No. Para a música Galicia, e observa os filetes... Mira, Mira pa que aí. dous, Mira pa aí, Que dous, Dios. Eses son- Se existe o ceo... Eses son eu de Moscú, Eu creo que se existe o ceo, cando chegas ali, según entras, se che dá unha tapa deste. Esto, sabes onde está a Gancho. Plaza Roxa? Sí. Mirando de frente á dereita, aí son eses. Pero di na Plaza Roxa de Santiago ou de Moscú? No, de Moscú. Ah, vale. Mira. Primeiro xa- pensei de Santiago. Xa mochamos, ves? Están... Vale. Xa empezan a desfacer. Entón, truco, ahora vamos a deixar que evapore toda esta burbulliña que ten por aquí, Non que se a aconsello? auga... No, é simplemente estar atentos. Super consello. Super consello. Non podemos Vale, poñer espera. super consello. Non podemos poñer Bueno, entonces. igual. Vou Non me facer des eu. aí. Vou facer eu. Di. Super consello. Xu. Bueno, se queremos facer as patacas en dúas coccións, o que facemos é, primeiro as pochamos un poquinho máis suave e, non sei se pode ver aquí, cando desaparecen estas burbulliñas todas que xa non ten auga, Hai burbullas de aceite. hai unhas burbulliñas de auga no aceite. Sí. Entón, cando vayan desaparecendo, que igual estopan, non te arrimer moito, Ah. entón o que facemos é, cando desaparezcan estas, xa vai estar ben quente, arrimamos así. O sea, botámolas ahora mesmo de non as podes meter, porque está eso... No, ahora mismo é, entón, excusaba sacalas. Vale. Vamos a esperarlle un pouquiño e sacámolas. Vale. E, mentres que No, cerramos de dar a mentres volta. no, mentres tanto. Que non me des aí. Ah, perdón. Madre mía. Mientras tanto, vamos con pregunta de concurso, señoras e señores. ¿Qué? Cantas patacas. Cantas vacunas. Que lle mete Xulio Mato ao filete ruso no medio? Xamón serrano e queixo. Xamón serrano e queixo. O queixo que máis vos guste. E se queredes engadir cantas vacinas leva hoxe no corpo Xulio Mato, cantas levas? Dúas. Dúas. Igual que leva dúas cousas, o filete que leva... Xamón serrano e queixo. Fame tantas preguntas. 664 4834 9 chamado a Voltas co Prato, 50 euros en xogo. Rapaces, vacinadevos como Xulio Mato. Bueno, se estiveran un Importante. pouco máis pochadas, podías esmagar, pero como non están, nas vou esmagar. No? Vale, a ver se E acaban. tes forza nos brazos, o Teño un montón de forza, Sí. Mira, Hasta onde os levantas? non te pases. A ver, ó, quero ver, ó. Veño, enseña. Non dá máis, non é broma. Escoita, cada xente que había vacinándose hoxe, Sí. igual, según salga, estamos todos esperando por ti. Pero non dá de levantar os brazos para pejar. No, pues por todo por baixo. Ibas me dar outra vez. Sí, casi. Veña, Vamos vámonos con meter Begoña, outra veña. Vas a meter aí outra vez, non?
Veña. Ves, con mira, begoña. mira. Mira. Mira como saltan aí. Outra vez, Aí está. Begoña preparando o seu pico de galo. Sabes o que é? Pico de galo. Que é? Como é? No, a parte do polo non, é unha... É unha salsiña. Salsa que se fai en México. Exacto. Que suele levar cebola, pemento, aguacate botan, porque ti vexo que lle botas claro. Tomate tamén, e demais. Tomate. E pois botan un pouco de aceite e Botalle algo cítrico, un non? pouquiño de picante. Lima ou así, algo Eu sei se cítrico. a nosa comidade lle gusta o picante. Gusta o picante? Gusta o picante, Sí. Olga? Por darmos un pouquiño de picante. Tamén, carai. Vale, bota o que queires. Vale, entón ten A mí que levar gústame tamén. algo picante, Algo picante. nada, o E nada cítrico, a máis un lima. pouquiño de aceite, sal e listo. Vale. É que hai nos moi distintos os picos de galo, non? Sí. Pero Hai o- nos que fan con ceboliña, en vez de con ceboliña tal, fano con... Solamente con... Como se chama? Con que? Solo con cebola blanca, é bueno facer con morada. Eso depende tamén, eu creo que depende da rexión, Da provincia, depende da sabes? provincia. Da provincia. Claro, da provincia. Da provincia. Se chegou antes ou despois do 2004, Claro. a cebola, Por que lle quita a carne ao... porque O me gusta tomate. que non leve a semente aquí, Ah? neste caso. O sea, é todo maniática, manía túa, non? No, non porque me agua e un pouco, O e sea, neste caso, como eu vou poñer por encima do filete, non me interesa esa agua do tomate. Ah, ten unha Sabes? justificación gastronómica. Entonces, prefiero que este un poquinho máis sequiño. Voulle botar un chisquiño solo de aceite e un poquinho de limón para refrescar o que é o filete e listo. E arrancando. Moi ben. Outra cousa, antes de nada, hai Fala. cogumelos, estás pillando moito? Hai cogumelos. Ah, tens que traer, Houve luna chea e hai cogumelos. Pois tens Para que traer. a semana traigo. Veña. Vou con Xulio Mato a repartir cartos. Imos a Vigo. Marina, que tal? Boa tarde. Hola, Marina. Como estás? Hola, ¿qué tal? Que tal? Como estás, Marina? Buenas tardes, muy bien. Moi bien, moi Mirando el ben. programa, que me encanta la cocina. Moitas gracias, moitas gracias. Los veo todos los días. Gustache o filete ruso a ti? Bueno, sí, suele gustarme bastante. Sí. Bueno, dixo como que... Non sonou moi Claro, creíble. si, sonou como, bueno, se non hai outra cousa como... Home, claro. No, pero, Comparado con que, non? claro. No, está muy bien. El filete ruso es una comida sencilla, barata Eso sí. Xusto, moi ben. y que le gusta a todo el mundo. É moi rica. Eso, Pero mellor un bogavante, Moi rica. non? Mellor un bogavante. Bueno, depende do día, bueno, eso estaría mucho mejor, pero Claro, depende do de día. momento no se pode. Ah, é certo. Bueno, empezan agora os meses, non? Como é? Os meses de centola xa empeza agora. Eso, ese A departamento de Centola Begoña. A centola abriu a veda agora, non? Abriu, hoxe é que é lunes? Sí. Oxe, che. Oxe empezou, Hoxe sí. abriu. Pois mira, a golpe de luns abriu a veda da centola, así que xa sabedes traer centola para facer aquí, Feito. Sí. Eso vai a pagar ti. Que é eso que máis gana? Despois xa falaremos desto. Vamos a preguntar a Marina. Marina, por 50 euriños, dime que lle mete Xulio no medio ao seu filete ruso. Pues métele queixo e xamón serrano. Moi ben, un aplauso para Marina. Marina, vas levar 50 euriños para Vigo, pero si nos dis, Moi bien. si nos dis as dúas vacinas que lle puxeron a Xulio Mato, xa levas o amor do O programa. amor xa o tiñas antes, pero bueno, levas un plus. A ver de se amor. sabes de que vacinas lle puxeron a Xulio Mato. Ai. Son as que están poñendo. A ver, son as que lle poñen... Non vou viaxar a América do Sur. Son as que lle poñen, bueno, a xente maior. A vacuna da gripe. Moi ben, unha Home. e a outra... A do COVID. Moi ben, un aplauso. Era... Moi ben. Venga, chicos. Marina, Gracias. Son un madurito, Marina. Son un madurito. Mira, Marina, esto é para ti. Mira que xeito, que estilo, que clase, que elegancia. Como Xulio Mato. A ver. Espolvorea. Juega o COVID. Me encanta, Julio. Muy bien. Mandamos un bico moi grande, vale, Marina? Madre mía, un biquiño. Veña, parabéns polos Gracias, 50 euriños. Chao, gracias. chao. Hasta logo. Que maravilla. Moi ben, mira. Que gracioso. Sal e pementa. Sal, na máis. E temos as crocantiñas por fora. Sí. E mira, Mira. Buah. Mira. Por esas patacas en calcar sitio cóbrenche 10 euros. 10 euros. 10 euros por mitad destas. Por a mitad.
Mira, Xulio Mato faites aquí... Estáme dicindo, no te muevas, pero é que a pataca queima. Directora, queima. Mira, é como un pureciño, queres probar? No, porque queima. Soplo, xa. No me fío de ti, no, con Olga. Vamos con público da Volta Escoprato, veña, vamos con Olga. De Soutomayor. Bueno, a ver. Ai! A ver, que? A ver, non sei. Non sei. Vamos mirar. Que? É que as dúas receitas están moi ben, Está moi ben. Claro, había que levar os dous para casa. Xa. Pasa que... Contratareinos ou que? Contratarnos, aguantalos. Bueno, aguantalos a cuantos ven. A ver, esta xente vai pola mantida. Así. Ti lévalos ali, e eles pola mantida sachanche as patacas, bueno, rozanche as fincas, levantanche balos, vamos. Solo pola mantida, así que, mire ti, salenche... Mantida, ali temos un pouquinho de todo. Salenche tontos. Salen... Non fastidia. Pero bueno, teñen dúas receitas moi boas. Moi ricas. Non sei que idea tes, se algunha... Se sigue, perdón, A ver. chistando máis a de Xulio. Sí, máis práctica. Teño que probar a de Begoña porque leva outros ingredientes diferentes. Claro, leva o pico de E gal. entón, aí está. Entón, agora, bueno, vamos mirar o sabor. Bueno, queres te acercar a velo de preto? Sí, claro. Pues veña, vamos con Xulio Mato. Vamos a dar un aplauso a Olga que está con nosco, veña. Vamos. Ponte de ese lado, por favor. Aquí. Aí está. Bueno, Olga, mira. Vamos a abrir un deles. A ver cómo está qué tal por nos dentro. quedou por dentro. Vale. Esperemos, mira, está Oh, de maravilla. mira que ben. Mira, está. Deixo, mira como sabe por fora o está o queixo. queixiño, Maravilloso. temos o queixiño derretido, a carne cociñada. Está perfecto. Vouche poñer este así, non tes que andar Sí, ti. e non temos que andar. Moi ben, Xa tes don que Xulio trocear Mato. menos. E que non deus aquí máis, que despois esta xente maravillosa que nos acompaña hoxe Que? para que o poda probar. Oh. Ah, mira como lle gusta ganar ao público. Cando digo xente maravillosa. Vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato. Que crack, Claro que sí. Aí está, Que crack. filete ruso. Moi ben, Sí. É cachopo, este é fillo de primos. Este... E primos. Que animal. Vamos con Begoña, vamos con Begoña. Vamos, Begoñiña, vamos. Que tal? Aquí está Begoña. Eu moi ben. Bueno, Begoña, ti cando quires acabas, vamos a emplatar. Ai, sí, Eu fixen un montón deles, porque tamén hai moita xente que non marcha nadie sin merendar. Non marcha nadie sin Fixeron merendar. antes, podemos probar, bueno, a ver se chega. Os teus filitos son fillos de primos, tamén, ou non? Meus serán, eu que sei, non sei. Me fagar falar... No. Que non quero gastar o taco. Non lle tires da alma. Non vou gastar o taco semanal. Non o vou gastar. Bueno, Aunque tú o que queiras, agarda eh? sempre ten. O que agarda sempre Sí. ten. Nunca sabes cando te pode cabrear, Xulio. Nunca sabes, sí? Exactamente. É unha cabreo, Bueno, Cabrela ti. bueno. Que... Mira, salsiña de queixo por a parte de baixo. Aí hai consistancia. Aí. Ahora vamos a poñer así o filetiño. E E agora... por vamos a botar así un pouquiño deste así para refrescar. Un pouco. Estaría listo. Parece máis. Comeu, Sí, parece máis, Ten máis cousas. Ten máis cousas. Sí, ten un pouquiño Pois vamos a dar tamén un aplauso a Begoña Vázquez e o seu filete ruso de polo, neste caso. Que non se che queime, nós vamos probar ahora. No, no. Apetece. Pois veña, pasa por aí a mesa de probar. Moi ben. Apaga iso, Begoña. A dereita, Oh. Olga, a dereita, aquí. Aquí? Aí. Perfecto. Aquí. Poñémonos aquí. Aí. Moi ben. Ala. Veremos que é o que pasa, porque hai bo material hoxe para probar, Ui, eh? Sí, a verdade é que sí. Tes a todo o Soutomayor, tú Mirándome. e vamos, o Porriño, están todos mirando para O ti. pueblo hoxe. todo, o Ah, pueblo toda a todo. vila, sí, sí. De Bego. Mira Moi que ben. guai. O de Bego, o de aquí Xulio o Mato. meu. E nós, mentras tanto, vamos facer a segunda pregunta de Entón concurso vamos a para a probar. xente que está na casa. Ti vai probando xa si queres. Señoras e señores, de que carne son os filetes rusos que fai hoxe Begoña Vázquez? De polo! De que? De polo! Moi ben, de polo. 664-4834-9, chamade a voltas co prato, 50 euros en xogo, como sempre. Así que chamádenos, por favor. Xulio, todo ben? Todo ben. O embotamento ben. está despexando? Nada, non? ahora estou como sempre xa. Ah, vale. Sí. Vale. Non han botado lixeiro. Habitual, non? Habitual. Begoña, todo ben?
Deixa de mirala porque estás presionando, eh? Non presiono, estou mirando. Sentime presionado. Eu vouche contar unha cousa. non é xusto. Contache unha cousa. A min gustame salir ao restaurante cando... Non me está Digo eu, presionando, verdad? ostras, a ver que cara poñen cando proban a comida. Porque eso quere dicir se che gusta ou non. Xa, pero ti a ver, pero vamos a ver. Lo que pasa é que ti menos así. Claro, ti A ver como comen, a ver, digo, a ver como comen. miras, mira, que miras un pouco atravesada. Non miro ¿Qué pasa? atravesada, porque ¿Qué pasa? ¿Qué lle falta? ¿Qué pasa? ¿Qué lle falta? Faltalle sal. Seguro que vai así. Que te falta? Vamos a Bastavales. José, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. A ver, contame de que carne son os filetes rusos de Begoña. De polo. Muy bien, ahí está. Está moi bonito de Bego, eh? E a segunda Yo pregunta tamén, de concurso, cantas vacinas lle puxeron hoxe a Xulio Mato? Dúas. Moi ben, tamén, moi orgulloso. Xa van 4. Bueno, José, xa levas os 50 euriños, mandamosche un bico enorme, vale? Ben, igualmente. Moitas gracias por chamar, ta loguiño. Chao. Chao. Eu fago un saludo baixo. Ti non podes, claro, non Non podo, podes, sí. sí. E agora cando levanto brazos e ganas? No, que gane Begoña millón. Pode levantar, Vamos como alá, a cabeza. facémoslo así, vale, si ganas ti. Veña, vamos Como a alá. cabeza. Vamos alá. Olga de Soutomayor, despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a voltas co prato especial filete ruso edition? Con Begoña. ¡Begoña Vázquez! Ahí está. Foi pola mirada atravesada. Señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, queden coa hora galega e mañán volvemos a estar aquí, como sempre, os da voltas co prato, eh? Oi, atentos que vai haber sorteo, eh? Vai haber sorteo dun libro da volta, así que moi atentos e atentas, queremos moitísimo. Chao.